Nas últimas semanas, os campus, campamentos e ludotecas están poñendo fin ás súas actividades. Na maioría celébrase festas de despedida, pero a do campamento de Poventura Lanzada é unha das máis peculiares, posto que pecharon o verán 2019 cunha feira franca. Os nenos e nenas demostraron as súas habilidades artísticas con diferentes actuacións. Na gala tamén se deu a coñecer o deseño da mascota gañadora deste 2019 e que será a imaxe do 2020. Durante todo o verán os nenos estiveron facendo unha mascota, elixiuse unha por cada quenda, e hoxe pois tivemos a sorte de poder elegir entre todos a máis chula, a máis bonita, e saliu pois a coruxa, que era preciosa. Polo campamento pasaron máis de 2.200 nenas e nenas ao longo deste verán. Moitos deles fixeron o seu deseño de mascota de onde saiu a elexida. Dende a Deputación resaltaron o traballo feito polos pequenos. Lo importante, aunque sea un tópico, es participar. Por lo tanto, que nadie que no gane se sienta mal por no haber sido elegido, sino que lo importante ha sido que con materiales naturales, de reciclaje, con una mínima orientación e indicación por parte de los monitores, todos los grupos habéis hecho un trabajo artístico y creativo que pudiera ser la mascota del año que viene. O alcalde do Grove destacou os obxectivos principais do campamento, que os nenos e nenas gocen, vivan a natureza e fagan amigos. Ese é o obxectivo fundamental destes campamentos, que vivades a naturaleza, que experimentedes, que teñades novos conocementos, que disfrutedes do entorno que o Grove vos ofrece, da playa, pero fundamental e o máis importante de todo é que vos vallades con novos amigos e amigas, porque iso vai a significar que este campamento realmente paga a pena. Outra das actividades coa que pecharon o campamento é cunha cea na que se simulará o casamento da raíña. Na ceremonia actuará o grupo gañador doutro concurso celebrado na Feira Franca, unha competición na que todos demostraron ser uns grandes artistas.